A primeira das medidas de cara á implantación do Plan de Mobilidade Integral do Concello de Noia xa está en marcha. O novo goberno aposta pola peonalización do primeiro treito da rúa Luís Cadarso, permitindo exclusivamente o acceso a residentes ou negocios. Unha das primeiras medidas que vai a ser a peonalización do primeiro tramo da Corredoira. Entre a Carreiriña e o primeiro cruce vai a estar restringido aos vehículos para que os usuarios da biblioteca, os usuarios de outros servicios e edificios que hai ali, pois efectivamente poidan transitar con seguridade. Como medida provisional, reabrirase o tránsito rodado o resto da corredoira, favorecendo a mobilidade cara ao sur do municipio. Permitirase únicamente o acceso de vehículos polo día, entre as 8 da mañá e as 10 da noite, e cunha velocidade limitada a 20 km por hora. Hoxe damos un paso máis, como indicamos, que é a peonalización do primeiro tramo da corredoira, o que é a zona da Casa da Cultura, que só vai estar permitido o acceso moi limitado a determinados vehículos a residentes ou a negocios, e de forma transitoria abrimos o tráfico pola Rúa Santísima Trinidad para dar acceso á zona sur de Noia, a zona de San Lázaro, que era algo que tamén estaba moi demandado e que abrimos de unha forma provisional, mentre non se trace definitivamente o plan de mobilidade que anunciamos, e con unhas restriccións moi importantes para que tamén se vexan mínimamente afectados os residentes desta zona, que é limitar o tránsito, por exemplo, na franxa horaria dende as 10 da noite ás 8 da mañá. Nestes primeiros días, a Policía Local realizará unha campaña especial de vixilancia para informar aos condutores dos cambios circulatorios e controlar que se respeten as novas medidas. Trátase de medidas transitorias á espera de elaborar un plan de protección do casco histórico.